Buscan a un home duns 55 anos, 1,60 m de altura, pelo curto, barba, moreno, de complexión forte e que no momento do atraco levaba vestido un chándal negro. Foi todo tan rápido e tan discreto que a única clienta que estaba dentro da oficina nese momento nin sequera se decatou do que estaba a pasar. E dixen, hola, buenos días, como, bueno, son así moi expresiva e tal, e o rapaz non me dixo nada. A persoa era o suposto atracador e o mozo, traballador da oficina, quen lle tocou atendelo, o único que soubo do que pasaba. Nin Lidia nin os outros 3 empregados que estaban na oficina, incluído o director, sospeitaron nada ata que o home marchou cos cartos. Saíron tras el, pero esfumouse. Falouse que colleu un taxi, pero non sabemos se era daqui. En principio non debe ser, porque falando co resto dos compañeiros non se soubo máis nada. Por aí non marchou, desde logo, pero non sei. A Garda Civil encargada da investigación sospeita que fuxiu cara a Santiago, de aí que se montaran controis en que mesmo colaborou a Policía Nacional no centro da cidade. Entra a cara descoberta, sí que é moi extraño, a verdad. Ten que ser unha persona que non lle importa nada ou a cabeciña non a ten moi ben amueblada.